Comenzan as historias con homes encumados, rematan sempre todas con mulleres que os salvaron. O día máis feliz da nosa vida, o pasamos aquí en grande. Oh, de verdade, te lo juro que sí. Fixamos o que fixemos sueltas como as palomas. Desde onde nos vestíamos da carretera general, xente a todos aos lados, cruzábamos o monte hasta o campo, así, abarrotadiña. Nos conquistadoras, brillantes. En algo fomos pioneras, está ben. Estou contenta de haber sido unha das primeiras que xogaron aquí en España. Tío Dolores, tira para o medio. A séculos de forma. Movimiento, niñas. Matriarcas do país da Breogán. Nos alitadoras. Crendes é unha das 19 parroquias do concello de Abegondo. Situado no límite sur da comarca das Mariñas e a menos de 30 km da Coruña, o seu modesto campo de fútbol foi testemunha dunha historia que ten a épica das precursoras. As mulleres de Crendes, eu creo que están na vanguardia do fútbol femenino galego. O 5 de maio de 1963, todas estas mulleres entraron no campo de fútbol da aldea para disputar un partido entre solteiras e casadas, unha das novidades daquel ano na festa coa que se conmemoraba a inauguración do campo. Foi o primeiro da dúcia de partidos que o equipo de Crendes disputou na provincia da Coruña ata 1973. A muller entraba discretamente no mundo do fútbol. O fútbol, tanto para o home como para a muller, pois foi un deporte que liberou posiblemente moitísimo para estos momentos de traballo e de loita do día a día que era a subsistencia. O máis que tiñamos as nenas daqui, ir ao cole, hasta os 14, es que podían algo que tal, despois ir ao Instituto de Betanzos, que eu creo que daqui de Crendes, ningún. Nós non tiñamos máis que vacas, can e burro, e andar no burro que era a miña delicia. Naquele entonces preparábamos para, como decía a miña abuela, vas a aprender a coser para aprender a remendar un pantalonciño para os fillos o día que os teñas. Eso nos tiña, pois remendaba para min. Era o que che enseñaban, sabes? Ver os homes xogar ao fútbol, supoño que elas tamén lles criaría un estado de curiosidade e a partir de aí, pois elas quixeron participar tamén. Eu xogaba ao fútbol co rapaces. Exactamente igual. Decían, queres xogar? Eu xogaba. O que pasa é que eles tiñan máis forza, eso está claro. A primeira referencia que aparece na prensa española sobre fútbol feminino é esta reseña nas páxinas de El Mundo Deportivo, que baixo o epígrafe As nenas futbolísticas contaba un partido que se xogou en Barcelona en maio de 1914. As expresións usadas non resisten o paso dos anos. Os primeiros clubs apareceron en 1970, 7 anos despois de que en Crendes se mobilizara o pobo inteiro para organizar un partido de fútbol feminino. Eu xoguei de todo. Xoguei de defensa, e xoguei de delantera, e despois de porteira. Pois eu era delantero centro. Ali estaba como delantero centro. Pero, a ver, eu había a pelota e escapáballe, non, eu que sabía. Se non había nin oportunidade de ver os partidos nas teles como agora. Era moi mala xogadora. Bueno, será. De que xogaba? De extremo dereita. Levaba o número 9, delantero centro. Bueno, gustábame moito o fútbol, toda clase de deporte me gustaba. Era unha defensa número 3, como que estaba daquele lado. Eu facía o que podía. Xoguei sempre con un número diferente. Xogaba máis ben na delantera, bueno, era unha xogadora normaliña. Máis de máis ou menos, pero con pouca envergadura. As solteiras trataron-nos moi ben. Bueno, é que nós tamén éramos novas. Eu tiña 23 anos,
era forofa de Amancio. E de feito, claro, dixeme, eu quero ter o número de Amancio, o número 7. Hai uns meses o pobo de Crendes homenaxeou as mulleres que un día de 1963 decidiron desafiar os duros convencionalismos da época. O 5 de maio de 1963, en este mismo campo... Para elas, aquel foi algo máis cun partido de fútbol, daquela desapercebido fora da comarca. O paso do tempo reivindica o xesto daquelas pioneiras e de Xosé Carro, presidente da Sociedade Católica Cultural e Recreativa de Crendes, o home que as convenceu para xogar. As casadas non tiñan moito tempo, e nós, pois, non adestrabamos moito. A verdade é que non adestrabamos prácticamente nada. Algo entrenaría, pero eu estaba bastante ocupada, sacado que fora un sábado ou un domingo. Estábamos de maravilla, traballábamos no campo en todo que preparación física. Ti crees que necesitábamos preparación física? De cansadas de coller na erva e cargar a louza e ir á leña e facer os labores todos, que preparación física, que mellor preparación física. Si é certo que se xuntaron aproximadamente unhas 2.000 personas, que para a época, bueno, pues era todo un éxito. E aquel partido pois estivo marcado pois pola cordialidade e polo respeto, en donde os homes, e mo comentan elas con moito cariño, estiveron á altura, pasando de ser protagonistas a estar nun segundo plano. A expectación era moita, era unha cousa que, bueno, había máis xente que pola festa do patrón. Non era porque xogáramos ben e mal, simplemente a novedade. A novedade. Tiñamos bastante vergonza, eu recordo que cando salín ao campo un pouco de vergonza, despois perdín e bueno, pasábalo ben. Piropeaban, non sei tal e cual, hai que pernas, hai que cu, hai que tal, hai que cual. Pero, a ver, tonterías, pero nunca nadie nos tocou, nin insultos, nin nada, todo en plan ben. Ai, la del moñito, mira, e con la cabeza. Eu, personalmente, estaba máis preocupada a ver se os rapaces que me gustaban estaban por ali. Non sei as outras, Eu corría atrás da pelota na máis, pero moito non lle daba. Fíxeno moi ben sempre, de todo. É loco. Non me marcaron un gol, canto na delantera marquei eu. Chamaron a min para que lles arbitrara. Eu axudeinas porque na primeira agrupábanse bastante. Non sabe, porque non entrenaban moi pouco. As casadas, moi ben preparadas, sí, eran as que tiñan máis forza. A ver, das solteiras había un par delas, Olguita, Oudijón, María Jesús e Marilola. Eran as únicas, porque eran máis maiores, tiñan máis forza, pero as outras. Bueno, corríamos moito atrás do balón. Cada un corría o que podía. E o balón correndo, claro, querían ir casi todas pillar o balón. Dicía eu, porque non me iran moito, porque veo moita xente. E dicía eu, non fagades eso, vos estades no vosso puesto e non podes andar correndo que non sodes capaces, que depois a última non sodes capaces a correr. Vostede estaba no equipo das casadas? Sí. Porque estaba casada co árbitro. Sí, ainda encima. Conta, como foi eso de que estar casado co árbitro? Bueno, pois mira, como eu estaba casada con el, despois veu arbitrar quería que quedáramos empatadas e empatamos, porque quiso. Tiñan os maridos que xa lles decían e xa... Era outro apoio, outra cousa diferente, sabes? Sí. Para ir para a cama, vinme negra, para meterme na cama. Eu acordo máis casadas que iban malladiñas para a casa, iban así, con letradiñas. Acórdome unha veciña que é moi simpática, decía, ai, non me falte Dios. Onte iba tan cansadiña que hasta Pepe tuvo que botar de min para arriba para subir para a cama. Pobre yo. Ui, non podía levar as pernas para a cama. Gracias que veo o meu marido e axudoume, senón eu tiña que dormir no piso. E o día seguinte hubo que ir a traballar, o que? Tiña que chachar ao maíz. E decía a mamá, ai, ti vas a todos os sitios, pero a ver agora quen vais a echar o maíz. Desgraciadamente, unha das xogadoras, Maruja Cañás, produto dunha xogada rompe unha perna. Maruja Cañás foi a primeira lesionada de gravidade. O segundo partido foi en homenaxe a ela. Pero antes... Con la iglesia hemos topado.
considero que había unha iglesia que sí que apoyou, unha iglesia dinámica, a pé de obra, rural, que sí que lle gustaba esta iniciativa, pero había outra parte representada nun cura, creo que era o cura de Carral, se non recordo mal, o que me comentan elas, que chega a denunciar o primeiro partido, basicamente porque as mulleres non poden estar enseñando as pernas. Mujeres sin cabeza, creo que se titulaba iso, o artículo. O cura non lle gustaba que fóramos de pantalóns cortos, non. Entonces, pois, houve que pedir un permiso especial, houve que pedir un permiso á Guardia Civil, tamén. Por qué? Pois non sei, sería por si se votaban a nós. Neses líos non me metín. Se o problema está nas pernas, que decidiron? Pois facerlle un dobladillo aos pantalóns, en donde baixaba un poquinho hasta a nivel da rodilla, e as mulleres, con bastante picardía, pois collían e subían a media por encima. Chégame a decir unha que as primeiras en levantar as medias por encima da rodilla foron elas, e non foi Cristiano Ronaldo, nin compañía. Houve moita polémica, porque, claro, a ver, non había por aquí naquel tempo, non era usual que aquí nunha aldea, é moi... Agora é remota, pero antes nem un neniño, non chegabas nin con calzas. A partir deste segundo partido, que se celebra tamén entre solteiras e casadas, tanta foi a expectación que o propio presidente José Carro decidiu, axudado por toda a súa xunta directiva, facer un equipo de fútbol. Sí, siempre es domingo, no me preocupa ni me asusta el porvenir. A partir de aí seguiron as solteiras e a zona do equipo trascendeu os límites do concello de Abegondo. Es domingo para mí. Chegan a xogar en Elviña, contra o propio Elviña, había un bon equipo, chegan a xogar contra o Vilarrodís en Arteixo, con aquela famosa finita, a rubia de Vilarrodís, que o propio Manuel Rivas fixo algunha referencia en algún dos seus libros. Este equipo de Crendes parece ser que era un equipo, si non imbatido, casi. Tú sabes o que eso era, que non había donde ir nada, pois coller un bus e ir para Betanzos, hoxe era unha festa. Ir para Irís era unha festa, sabes? Non era só por ir xogar, era por salir a pasear. Betanzos era, aparte de ser o antigo reino da capital de Galicia, era un pueblo importante naquela época, sobre todo con respecto a Crendes. Pois é o equipo de fútbol do Brigantium, que se chamaba en aquel momento, o que solicita a axuda destas mulleres para que vayan a facer un partido para recaudar, porque as cousas non deberían de estar saindo bastante ben. En Betanzos menuda, en Betanzos foi algo apoteósico. Díronlles 10.000 pesetas, me parece que a sociedade, era a sociedade a que corría con todo. E ademais invitáronos a cenar ás xogadoras e aos acompañantes. Co paso dos anos, a ilusión foise perdendo. Empezan a vir os partidos pola televisión, entón esa forza que podía ter nun inicio, nunha época concreta, vai desaparecendo debido a que aparecen pois novas alternativas. Temos televisión, os accesos a Coruña son máis cercanos, xa poden desplazarse con máis facilidade a ver o Deportivo a Riazor, e, bueno, vaise perdendo a ilusión porque aparecen cousas novas, non? En 1973, o Crendes xogou o seu último partido. 44 anos despois, un grupo de 24 rapazas están apuntadas para formar un equipo a vindeira temporada. A semente das matriarcas volverá a dar froitos. Isto é como ao fútbol, non tan nada, non estamos entrenadas. Ai, te Unhas damos e dous a 2 e outras 3.